A Corporación de Ribeira dá un paso máis para que a UCA se integre no Sergas, demanda histórica que se fará efectiva logo da aprobación unánime de todos os grupos. Hoxe ás 2 da tarde celebrouse no Salón de Plenos do Concello de Ribeira unha sesión extraordinaria e urxente na que se trataron dous asuntos. O primeiro punto en debaterse foi o traspaso á Comunidade Autónoma de Galicia ao Servizo Galego de Saúde da Unidade de Condutas Aditivas, a UCA. Pois, despois de moitísimos anos en negociacións a través da FEGAMP e co que é a Consellería de Sanidade da Xunta de Galicia, pois se ten chegado a un acordo. Estamos a falar de un servicio que no Concello de Ribeira pois ven actuando, ven traballando dende fai máis de 30 anos, un servicio no que en todo este tempo pois se levan atendido máis de 3.000 persoas, non só do noso municipio, sino tamén do que é toda a comarca, non? A zona de Pobra, Boiro, Rianxo, incluso tamén, pois, aínda que o que é o Concello de Porto do Son lle tocaría asistir ao que é a unidade de Noia, pois tamén por cercanía no noso municipio se atenden. Creemos que é un acto de xustiza non só para o personal, que tamén de todas esas unidades, para que pasen a formar parte pois do sistema autonómico, sino tamén pois para que esos pacientes, usuarios, pasen a ser tratados pois dentro do que lles correspondería por lei, que é ese Servicio Galego de Saúde. Esta novidade tamén implicará algún cambio para parte do persoal municipal que ven desempeñando funcións na UCA de Ribeira. Vamos a facer un traspaso, neste caso, pois de persoal funcionario de carreira laboral fixo de categoría sanitaria escrito á unidade asistencial. Neste caso pois son 3 postos, o de médico psiquiatra, que ademais é o do xefe de servicio, graduada en enfermería e auxiliar de clínica. Pasamos tamén o que é un posto de personal funcionario de carreira laboral fixo de categoría non sanitaria, que é o de traballadora social, 2 postos de personal funcionario de carreira laboral fixo de categoría non sanitaria que desenvolven pois a xornada completa as tarefas na unidade de día tamén. Neste caso pois son unha monitora e un monitor multidisciplinar. Outro punto que se levou a pleno foi desestimar a solicitude de adscrición do ben inmoble Patrimonio da Seguridade Social ao Concello para ter un uso público, xa que é propiedade da Tesorería Xeral da Seguridade Social. A día de hoxe, como todo eso está sin resolver, imos a facer un desestimento desa solicitude de adscrición a favor do Concello de Ribeira para que pois non haxa ningún problema a hora de que este servicio da UCA siga dando pois facendo o traballo con normalidade e regularidade nese edificio, ata que, como nos anunciaron pois a semana pasada, tamén nun futuro, cando se poida levar a cabo pois un novo centro de saúde no Concello de Ribeira, pois como é lóxico nestos casos, pois sexa un servizo que pase a formar parte pois dese novo inmoble. Logo da presentación dos puntos, interviron os grupos. Un día histórico, es decir, na miña vida creín que iba a haber isto despois de tantas idas e venidas de sís e nós e tal. Creo que é un tema de xusticia social, un tema de igualdade, de desestigmatización dos pacientes objeto de tratamiento. Por supuesto, lo apruebo en todos sus términos. Sí que me llamaba la atención o caso que comentou da segunda persona de personal administrativo que non figuraba, pero que independentemente de que figurase ou non figurase neste momento no anexo 1, pois o traballo está a desempeñar, máis tendo en conta que se trata dunha persona que contribuiu sobradamente á modernización e á mellora de comunicación e da administración dos pacientes neste servicio. Eu, sin máis voltas, eu simplemente agradecer ao todo o personal que forma a UCA o servicio que la ha prestado durante estes 30 anos. Creo que é un servicio super profesional e que atende a moitísimas demandas non só de xente de Ribeira, como dixo antes a señora alcaldesa, sino tamén de xente da contorna. E desde aquí, nada, ao meu agradecemento por todos estes anos que levan desempeñando un traballo co Concello de Ribeira. O socialista Francisco Suárez Puerta sumou os agradecementos aos traballadores da UCA. Este servizo que se pasa aos Sergas, entendemos que quen debe prestar este servicio de forma directa e non o Concello, e polo tanto nos alegramos de que isto comece a ser así. Despois, unha vez se nos aclarou a situación particular dos traballadores, estamos de acordo en todo o que se expuxo. Pola súa banda, o PBBI reiterou a necesidade de que a UCA se integre nos Sergas. La transferencia de la UCA desde el Concello de Ribeira al Sergas es un tema muy demandado y perseguido desde hace años por nuestro concello. De esta manera el servicio pasará a Sanidad como no podía ser de ninguna otra manera.
de alguna otra manera. La unidad de cobertura da una cobertura a muchos vecinos y vecinas de Ribeira, pero también hay que recordar a muchos vecinos de toda nuestra comarca. Tamén o BNG valorou de forma positiva o traspaso da UCA ao Servizo Galego de Saúde. Este paso xa debería terse feito hai moitos anos e, por tanto, dende o Bloque Nacionalista Galego imos votar a favor desta proposta. E digo que debería terse producido hai moitos anos porque isto é unha reivindicación histórica do propio persoal que atende as unidades de condutas aditivas, non só en Ribeira, senón tamén nos outros municipios nos que se dan este tipo de servizos. Os 2 puntos foron aprobados por unanimidade.